A pesar da polémica xurdida con respecto á ubicación do mercadiño en Boiro, o Executivo defende que estivo funcionando con normalidade ata o de agora. Entenden que nas últimas semanas foron outros factores os que motivaron a baixada de postos, principalmente o mal tempo e o aumento do control da Garda Civil para acabar coa venda ilegal e os produtos falsificados. A Garda Civil tomou medidas. A semana seguinte, evidentemente, xa viñeron menos ao mercadillo. Claro, é evidente, non? A xente, si, despois, hai moita xente que está ilegal, varias personas, eu teño agora varios informes, sin licencia, sin pagando tasas, claro, cando aparecen as autoridades, cando hai denuncias de comerciantes que hai falsificacións, eso baixa, porque no mercadillo hai xente que traballa moi ben, que está en regla, pero hai outra que parece ser, polos informes que eu teño da policía, pois non está en regla. En primeiro lugar, non teñen permiso para estar aí, non teñen solicitado o permiso correspondente do mercadillo, non teñen permiso para andar cas mercancías, e hai outros que levan anos sin pagar. Polo momento, o Executivo non estuda o seu traslado á zona peonil, tal e como demandan algunhas voces. Entenden que a falla de espazo e a existencia de numerosos comercios nesta rúa provocaría problemas como os que xa se rexistran durante as festas do verán. Están os escaparates dos comerciantes, que se tapan todo, os que viven todos os días, pero claro, é que iso non é nas festas de Boiro, é que son 52 semanas ao ano, é máis outro ano, é máis outro ano. Despois, o espacio é o que é da calle peatonal, parece moi grande, pero non é tan grande, parece moi ancha, pero non é tan ancha, en canto puestos a un lado ou a outro, ou a un lado solo, temos problemas. Temos problemas para entrar nos distintos comercios, temos problemas para que se visualice a súa mercancía. Hai comerciantes que digo que se lles fai a competencia de unha forma moi directa. A este respecto, dende o Concello fan un chamamento á AVE e aos seus asociados para que manifesten as súas preferencias co fin de consensuar o mellor emprazamento.